200 actos de campaña que mobilizarán a un milleiro de axentes electorais. Esa é a programación do Bloque Nacionalista Galego para achegar as súas propostas á cidadanía de cara ao 28 de abril. Vai ser unha campaña enormemente intensa, miles de kilómetros, para chegar a todos os recunchos da provincia as propostas que ten o BNG. E, desde logo, propostas claras, feitas por un proxecto político serio, coherente e unido. Un proxecto político que ten un liderazgo claro tamén, que iso é moi importante, porque a xente ten que percibir que a oferta que se lle fai é seria, e para que unha oferta sexa seria, pois ten que vir dun proxecto que estés unido, que sexa coherente e que teña un claro liderazgo. E é o noso caso, pois, na portavocía de Ana Pontón. O coordinador da campaña asegurou esta mañá a corrente de simpatía que hai na rúa co seu partido e mostrouse optimista cos resultados esperados do BNG nas eleccións xerais. Nótase na rúa, cando andamos por aí, pois somos de estar na rúa, de falar con todo o mundo, notase que a xente achégase con interese polas propostas do BNG e reclamándonos que temos que ter outra vez voz en Madrid. Notase na pingueira de solicitudes de afiliación en todos os concellos, en toda a comarca, todas as semanas, dende hai xa unha tempada. E notase, por suposto, na asistencia aos actos do Bloque Nacionalista Galego que, por norma xeral, está superando as nosas expectativas. A cabeza da lista, Carme da Silva, aproveitou o acto para manifestar a súa sorpresa polo cambio de postura do presidente da Xunta de Galicia sobre a transferencia de competencias por parte do Estado. E onte nos sorprendeu, unha vez máis, Núñez Feixóo, que nos anos que leva ocupando a presidencia da Xunta, e digo ocupando intencionadamente porque non está exercendo de presidente da Xunta, sino que un ocupa da presidencia da Xunta, estivo 10 anos calado, como ben dixo el, cando dixo aquelo de o noroeste leva 10 anos calado, e agora volve a decir que Galiza non necesita máis transferencias de competencias. Eu non sei cando minte, eu creo que minte cando non o di, e o que non se pode tomar con esta lixeireza de un día decir, sí, estamos de acordo con que haxa transferencias porque está gobernando o PSOE en Madrid e ora, en campaña electoral, volve a obedecer o que lle manda desde Madrid e decir que non fan falta transferencias. Deste xeito, Carme da Silva quere reflectir a necesidade de que os galegos e galegas teñan voz propia en Madrid coa representación do Bloque Nacionalista Galego.